Buenos días. Iniciamos la sesión. Disculpen un poquinho que nos retrasamos un poquinho, pero vamos a empezar. Punto número 1. Aprobación da acta da sesión anterior. Non sei se hai alguna objeción, algo que decida ela. Pois pasamos a votar. Votos a favor da aprobación da acta da sesión anterior. De 8 de setembro, es Vale. la acta de 8 de setembro. Non é anterior. Ah, aquí pongo anterior. Sí, Vale. pero en la Ahora que documentación corrijo es la aquí. del 8. la que 8 se- del 9 de 2023. Vale, de acuerdo. Votos a favor? Unanimidade. Número 2. Expediente procedimento xeral de ordenanza pro aproveitamento espacial dominio público local. Bueno, aquí hai unha ordenanza que ademais elaborou a Diputación para todos os concellos da provincia, aunque evidentemente lle tuvemos que pagar ese traballo e que evidentemente nosotros tamén nos adherimos e que o que pretende é cobrar as empresas energéticas, telefónicas, de hidrocarburos, gas, etc., pois unha tasa, unhas cantidades pouco significativas, porque visto a ordenanza que nos fixeron, realmente a recaudación é relativamente pequena. Creo que vai a recaudarse ao redor de 6.000 euros ao ano, algo así, realmente pequena. Pero bueno, pareceme lógico que esas empresas tamén contribuyan, se fixo para toda a provincia e nosotros tamén nos adherimos e creemos que a debemos aprobar. Non sei se hai alguna intervención. Vale. Bueno, evidentemente vamos a votar a favor da ordenanza porque, como vostede dixo, pois era algo que había que facer, que hai que aprobar en pleno, o sea que o que si nos gustaría decir é que cando esta ordenanza se publique, que sexa publicada en galego. Vostedes saben que a Lei de Normalización Lingüística no seu apartado 4 nos dice que o galego é a lingua propia de Galicia e é a lingua que teñen que utilizar todas as administracións públicas. E despois o artigo na Lei de Administración Local tamén nos di que todas as convocatorias, sesións, ordens, etc., de todo acto público administrativo que se realicen dende as administracións locais teñen que ser en galego. Entón, pois, si me gustaría, ou si nos gustaría que esta ordenanza tamén fora, cando se publique, evidentemente, que sexa publicado en galego. Como lle dicía sobre a ordenanza, eso, nada que decir. Si traía para preguntar se sabían canto se iba a recaudar, xa o dixo vostede, con lo cual nada máis, nada que decir sobre eso. E a verdade é que non tiñamos así nada que decir sobre a ordenanza. Nada máis, non? Bueno, logo tenemos que pedir á Diputación que a traduzca, porque se a fai a Diputación e gobernan ustedes e realmente non la poñen en castellano, pois eu creo que nosotros que non somos tan triquismí que non lle dixemos nada, pero bueno, ao mellor ora igual temos que dicir algo. Pois non hai problema, Non é que non haxa ningún problema. Vamos a ver, aquí non é que haxa ou non haxa ningún problema, é a realidade das cousas. Unha administración que gobernan ustedes, onde ustedes veñen a protestar, deu-nos a ordenanza en castelán. Pois pode non la haber dado en galego. Ou debería non la haber dado nos dous idiomas. Debería non la dar nos dous idiomas. Porque eu tamén a quero en castelán. Usted tamén a quero en galego e eu quero nos dous idiomas. Entonces, vamos a ser serios e vamos a pasar a responsabilidade que non ten. Vale? Alguna xente que se dedica á política non a pode entender, porque resulta que milita nun partido e nun sitio dice unha cousa e noutro sitio fai outra. Aunque ao mellor traballe, pero bueno, cada un cas súas historias que siga para diante. Vamos pasar a votar. Votos a favor da ordenanza? 12.
unanimidade. Terceiro punto. Modificación da ordenanza fiscal do IBI. Bueno, aquí o que propoñemos é algo moi sencillo. Dada unha serie de circunstancias de todo tipo, ¿no? Desde o gran incremento que tuveron tuvo os costes de vida de todo tipo de servicios, podemos empezar polo SAF e acabar pola construcción das carreteras, o que se incrementou o coste de calquer tipo de servicio, de calquer tipo de obra, nos últimos 2 anos, debido a irresponsabilidade deste goberno que temos en España, pois a inflación en moitos casos está por encima do 20 ou do 30%. E claro, nosotros temos que manter unha calidade de servicios e o mantemos, ademais eu creo que o mantemos a cabeza de todos os concellos do entorno, ou polo menos dos da cabeza. E temos o IBI máis baixo que ningún concello do entorno. Entón, a nosa proposta é fazer unha subida moi moderada, que no rústico pasamos do 0,40 ao 0,45 e no urbano pasamos do 0,45 ao 0,50. É en torno ao 10%. No urbano, no rústico, tanto no rústico como no urbano, é en torno ao 10%, 10-11% aproximadamente. Entón, como realmente temos que manter servicios, temos que recaudar, e ademais todos eses fondos tan famosos do Estado que iban chegar aos concellos non chegan, pois de alguma maneira temos que seguir prestando servicios aos nosos veciños para que realmente poidan manterse nunha situación de certa comodidade, de certa situación aceptable, que sempre é mellorable, non? Entón, polo tanto, de aí é onde ven esa proposta de subir o IBI do 0,45 no caso do rústico, do 0,40 ao 0,45 no caso de rústico, e do 0,45 ao 0,50 no caso do urbano. E por parte miña non teño moito máis que expoñer de entrada. Non sei se van a querer dicir algo ou van a estar de acordo. Benega. Sí, señor alcalde. Empezo dicíndolle que nós, en principio, non estaríamos en desacordo e votaríamos a favor se isto non se tratase dunha suba xeral a todo o mundo por igual e sen ningún tipo de individualización, que é o que se trae aquí a este pleno. Falan vostedes e fala os informes que se xuntan xunto coa proposta de modificación da ordenanza de racionalización de ingresos, de que a iniciativa normativa en materia de IBI debe estar xustificada polo interese xeral, basearse nunha identificación clara dos fins perseguidos e un instrumento adecuado para garantir a consecución. Fálase, de feito, dunha regulación imprescindible. E a regulación que traen vostedes aquí, desde logo, non é imprescindible. Non porque suba o IBI, xa digo, nós poderíamos estar de acordo con unha suba do IBI, senón porque o IBI se suba así. Dicía vostede en plenos anteriores, son verbas súas, non sequera son verbas miñas, que faría o posible para que entrasen en vigor ordenanzas que reduzan a carga impositiva dos veciños e veciñas e que as ordenanzas do IBI había que completalas e buscar as formas máis axeitadas de incentivar a actividade da xente. Non así, señor alcalde, así non se incentiva a ninguén e isto non é unha ordenanza que reduza a carga impositiva sobre todo as persoas en risco de vulnerabilidade no noso concello. Fala vostede, ou acaba de falar agora, das cifras de inflación. As cifras de inflación, sexamos serios e trabemos con datos, están a hoxe, acabamos de mirar agora na rede, no 3,5% para setembro, no 2,5% na taxa interanual en xuño, que chega ao 6 e algo no subxacente. Vostede está subindo o IBI non un 2,5, non un 3,5, está subindo un 11,11%. Sexamos serios tamén nos datos estadísticos. Dígolle que fai vostede unha suba que non parece ter un plan fiscal detrás en absoluto, porque sube a todo o mundo por igual. A rústicos urbanos lle sube 0,5% con independencia de onde estén os terreos. Pagará a mesma suba en taxa, en tipo de interese, en tipo impositivo, a alguén ou un predio aquí no centro do Outeiro que unha miña parroquia en Francos, sendo un terreo rural. Falo da subida, non da porcentaxe total a aplicar na base imponible.
Se falamos de que hai que xerar máis ingresos digamos, no Concello ou na cuestión do IBI, non entendemos tampouco por que se mantén o tipo para bens inmobles de características especiais no 0,6% e non se sube, non? Se queren facer vostedes unha ordenanza de IBI completa, barallen algunha das bonificacións e deduccións na cota impositiva que a lei permite e que non se están aplicando en Outeiro. Por exemplo, aquela que permite regular as bonificacións. Sigue. Bueno, sigo se non me interrompe. Un seguir condicionado. Dígolle que as bonificacións que non se aplican neste Concello, por exemplo, aquela que pode aplicarse, e aquí non se aplica, a inmobles urbanos ubicados en áreas que se dice no imposto singularizadas, aquelas que estean dotadas dunhas infraestructuras menores a outras zonas do Concello, o cal justificaría, por exemplo, que inmobles sitos en parroquias como quizás Galloso ou Francos ou incluso Aspai pudesen ter unha cota final a ingresar menor que as dos inmobles que estean aquí no centro do Outeiro, que parecería o xusto. Ou as modificacións da ordenanza do IBI para os predios nos que se coloquen paneles solares, que xa trouxemos a este pleno en 2 ocasións. De novo, non estaríamos en contra dunha suba do IBI se esta suba se producise dunha maneira sostenible en unha planificación fiscal integral e transversal e non subir impostos por subir porque fan falta cartos para o Concello. Nada máis. Eu digo claramente que estou a favor de subir este imposto, pero que me chamaba moito a atención que cando o PP ten que subir impostos botalle a culpa que a esquerda non o fai ben. Entón, como a esquerda non o fai ben, séntese forzada a subir os impostos. É moi gracioso, pero hai que dicilo claramente. É dicir, os estados son máis fortes porque hai cidadáns que pagan impostos. Os concellos poden facer fronte aos gastos, ao mantemento dos servizos, porque os seus habitantes pagan impostos. Cantos máis impostos se paguen, vai ser todo máis positivo para exactamente os cidadáns. Hai que dicilo claramente. Non é botarlle a culpa ao outro para ter que subir os impostos. Nada máis, non teño nada máis que dicir. Pasamos ao quinto punto, a dirección de crédito. Chamas a interventora para que venga atrás de unha silla. Mira, eu non lle boto culpa a izquierda nin a nada, eu simplemente falo da realidade. A realidade é a que é. Se nosotros ahora vemos o que costa calquer tipo de obra, nos anos que hai que non subimos nos subimos o IBI, pois seguramente supera máis do 30%. Se vemos o que nos costa o gasoil, pois seguramente supera máis do 30%. Se vemos o que nos costa a enerxía eléctrica, seguro que supera máis do 30%, porque en algunhas ocasións foi o 200%, etcétera, etcétera. Vale? Entón, ustedes ahora argumento que lle dé a gana. Conte verdad ou conte mentira. Me dá exactamente igual. Eu digo o que hai, e o que saben todos os ciudadanos e o que conocen todos os ciudadanos. Se ao mellor se fixera un reparto equitativo dos fondos europeos de cara ás administracións locales, que non digo de cara ao Concello de Outeiro de Rei, digo de cara ás administracións locales, pois ao mellor os concellos estábamos un pouco máis sobrados e algos podíamos seguir mantendo os impostos nun mínimo prácticamente. Así seguimos ainda tendo moi por debaixo de outras administracións que goberna a izquierda. E claro que temos que falar da izquierda, porque estamos facendo política e temos que comparar. E a todos os ciudadanos teñen que ver onde gobernan uns e onde gobernan outros, porque eu xa sei que ustedes, e moita xente é moi dada a decir, todos son iguales. Non son todos iguales, porque no Concello de Outeiro de Rei se cobra o IBI ao 0,45 e no de Lugo creo que se cobra ao 6,5 ou ao 6,7. Entón non somos todos iguales, vale? E noutros concellos se cobra outro tipo, non? Falo do de Lugo porque temos aí ao lado, é a capital da provincia, además gobernan ustedes, os dous grupos da oposición. Vale, entonces esa é a cuestión. Entonces, claro, estaríamos de acordo. De outra maneira, se o fixeran ustedes. Se o fixeran ustedes estarían de acordo, claro. Evidentemente, ustedes só están de acordo co que fan ustedes. Despois non están de acordo nin co que fan ustedes en alguna outra administración, que acabamos de ver no punto anterior. Nin consigo mesmos están de acordo. Pero bueno, xa estamos acostumbrados. Xa nos conocemos. Non cambiamos nada. Non sei se empeoramos.
para todos por igual. Non é verdade que paguen o mismo un ciudadano de un sitio determinado que o de outro sitio determinado, porque non ten o mesmo valor. Non ten o mesmo valor. O mesmo edificio non ten o mesmo valor. Evidentemente paga un tipo igual, como pasa na inmensísima maioría dos concellos. Aquí tamén hai algunha rebaixa fiscal para algún tipo de situación, evidentemente, que non nos tocamos. Se as temos desde fai moito tempo. Que determina a xestión da social. Claro. Que se determina en función da súa situación social, claro. Non é para todos igual, porque mentre nun sitio unha vivienda de uns metros determinados ten un precio, noutra ten outro precio. Ten un valor, unha e outra ten outro. Evidentemente, se collemos o padrón de IBI, pois veremos casas ao mellor con un tamaño máis grande con unha contribución máis pequena. Por qué? Porque ten un valor diferente. Evidentemente, isto non vai os impostos de IBI non van o que gana cada un, non é o IRPF. Xa o sabemos, non fai falta que non o conten ustedes. Hai unha serie de impostos que van ao patrimonio e hai outra serie de impostos, en este caso o IBI, non vai ao que gana cada un dos seus titulares. Porque un pode ter moito patrimonio e poucos ingresos, bueno, pois ten unha situación complicada. Outro ten moitos ingresos e pouco patrimonio, pois no tema do IBI non lle influye, evidentemente, pero eso é unha situación que nosotros non legislamos para eso. De momento non legislamos os concellos. Se legisláramos, pois ao mellor igual facíamos algunha cousa tendo en conta outras cousas, non? Se legisláramos no IRPF tampouco cobraríamos tanto. Se legisláramos no imposto da gasolina teríamoslo moito máis baixo. Sobre todo para os que ganan 1.000 euros. Pues, sacaríamos radicalmente o imposto da gasolina e pagarían a mitad. Que lle parece? Pues propóñolle usted ahora a Pedro Sánchez que o van a axudar a investir. Bueno, están intentando, non sei se o van a conseguir porque teñen ainda moito puzzle que cuadrar. A mellor ainda non dá, A mellor ainda non dá. Pero se dá, que é posible que di, pois dígallo, e entonces pois, que aplique que teñan en conta ese tipo de cousas. Non sei se usted nombrou francos porque vive ali para pagar menos, pero bueno, ten unha gran finca e unha gran casa, o cual non terá ese problema, digo eu. Porque como Franco, Galloso e Aspa hai máis parroquias. Eso está clarísimo. E eu non llevo toda a culpa á izquierda de ter que subir, ya que a izquierda goberna como goberna. Sempre nos leva á mesma situación, subida de precios, subida de impuestos, e nosotros que queremos manter os servicios neste concello para que siga sendo un concello que está á cabeza de toda a comarca, que todos os días ou todos os anos estamos tendo máis habitantes e polo tanto, e xa o dixen máis veces, non é precisamente porque ustedes como concejales da oposición falen ben da gestión deste concello, non, ustedes preocupanse todos os días de criticar a gestión deste concello, pero nin lle fan caso os veciños de aquí, nin lle fan caso os veciños que veñen. Incluso ustedes veñen desde fora, aquí a criticarnos. Veñense a sentar aquí e despois a criticarnos. Bueno, que lle vamos a facer? Estamos nunha democracia, onde hai libertad, onde cada un pode decir o que quere, pero temos a suerte que a xente tamén lle fai caso a quen quere. E realmente os veciños de Outeiro son bastante inteligentes. Eu diría que son moi inteligentes, que saben moi ben o que han facer. Porque polo que lle contan algúns, realmente o PP estaría fora do goberno deste concello fai moitas décadas. E resulta que cada día ten máis apoio electoral. Entonces, claro, o que pasa é que a ustedes non lles importa decir verdade, decir mentira, tergiversar as cousas, dicir que subiu 2,5% a luz ou a gasolina, e preguntámosle a calquera veciño que todos consumen luz ou botan gasolina, e pois xa me dirá usted o que dice, a ver que dice, a ver que lle parece. Da subida do 2,5% desde que nós subimos o IBI, que non sei se hai cantos anos hai, pero xa hai varios anos, 4 ou 5 anos, non recordo exactamente. Entonces, non se fixo ninguna actualización siquiera cada ano, nin nada polo estilo. Entonces, sencillamente, pois nosotros vamos a manter esa tesis, porque ademais, bueno, no fondo usted dice que o Soallo dixo que lle parecía ben e o Bloque tamén non estaría en desacordo,
Claro, para estar de acordo total tiña que facelo el. Se o fixeron só, eu tampouco estaba, xa tendrían algunha discrepancia. Pero se o fixeran eles a súa maneira, pois entón sí que estarían de acordo. Pero bueno, bon é que de alguma maneira reconocen que están de acordo, porque é tan lógico, é tan de sentido común, que ademais estamos, aínda que a subida, no máis baixo de toda a comarca, que lógicamente pois é difícil, eu xa sei que é difícil contradecir esta situación. Bueno, pois vamos pasar logo a votar. Votos a favor da modificación. O punto modificación da ordenanza fiscal do IBI. Votos a favor da modificación. 10. Votos en contra. 2. Abstención non cabe. E dou as gracias a concejala representante do PSOE, porque me parece coherente, que dice que me parece ben e vota a favor. Moitas gracias. Pasamos ao seguinte punto. Punto número 4. Vou ben, non? Sí, señor secretario, sí. Non me perdo. Nación de conta de asunto recaído en imposición de recurso administrativo contra o Concello do Outeiro de Rei. Eu quero que nos lea, se fai favor a señora secretaria, digamos, o fallo. Non é necesario que lea todo, porque sería un poquinho largo. Respecto do auto número 63/2023 de 12 de xuño de 2023 sobre a Administración Local, don Xosé Ferreiro Fernández contra Concello do Outeiro de Rei, parte dispositiva, debo declarar e declaro inadmisible por causa de extemporaneidade el recurso contencioso administrativo interpuesto por la representación procesal de don Xosé Ferreiro Fernández frente al excelentísimo Concello de Outeiro de Rei con intervención del Ministerio Fiscal seguido como proceso abreviado 138/2023 ante este juzgado. Las costas procesales hasta la cifra máxima de 300 euros más impuestos en concepto de honorarios del letrado se le imponen a la parte actora. Punto número 5. Modificación de créditos. Pois temos un expediente de modificación de crédito. Vamos a deixar que chegue a señora interventora. Tralle unha silla de aquí de... Ah, xa está. Ah, vale, gracias, Ríos. Bueno, pasamos a este punto que temos aquí a interventora por se me ten que corregir en alguna cousa das que vou decir desde o punto de vista dos números. E o que propoñemos aquí na proposta da alcaldía, que supoño que terán todos, é unha modificación de crédito do remanente líquido de tesorería. Pois este Concello no ano 2022 lle quedaron 522.982,15 euros. E evidentemente, como pasa todos os anos, porque creo que é imposible que seña de outra maneira, hai unha serie de facturas que se pagaron en reconocimiento extrajudicial. Esa serie de facturas que teñen ustedes todos o listado suman 272.452,92. Entonces, evidentemente, se pagaron xa en reconocimiento extrajudicial e agora debemos dedicar partidas presupuestarias suficientes para que o novo presupuesto non quede coxo, digamos, porque senón, como esos foron partidas do ano pasado, entón eu quero decirles que, a pesar de pagar todo eso, que é o que tiñamos que facer, que é o lógico, que é o indiscutible, que non hai nada que objetar, o Concello ainda lle queda un remanente ou un superávit, podemos decir como queiramos, de 280.630,23. Bueno, pois creo que nos tempos que corren, e a pesar de que acabamos de subir o IBI agora e que temos grandes inversións pendientes e algunhas pagadas e sin cobrar, etcétera, pois temos unha situación económica que si é verdad que temos unha deuda, pero bueno, nada comparable con outras administracións.
unha situación, pois eu diría, aceptable, non boa. Boa no conxunto da situación general, que non a situación boa neste momento sería gestionar moi mal ou non prestar servizos aos veciños ou ter uns impostos elevadísimos, co cual ninguna das tres cousas queremos facer nin vamos a facer no futuro tampouco. Entón, bueno, pois eu que lles propoño, como xa teñen aí toda esa relación das facturas, o sea, de onde foron os gastos, simplemente lles propoño a aprobación desta modificación de crédito, que creemos que é necesaria e que además estamos xa casi a final de ano e, bueno, non sei se tendremos que fazer unha máis antes de que se acabe o ano, pero realmente xa non nos queda moito tempo e espero que máis ou menos con esta situación, incluso sin tocar de momento ese superávit, pois podemos, que seguramente a mellor ao largo do ano, este pouco tempo que queda, se pode tocar ou non, pero xa veremos. Pero bueno, eu que quero deixar claro e que aínda despois de pagar absolutamente hasta o último céntimo e non haber cobrado algún diñeiro de algunhas administracións, incluso en cantidades importantes, o Concello no 2022 tuvo un superávit, lle quedou un diñeiro aínda de 280.630. O superávit foi de 522.982. Non sei se queren falar algo con respecto a este tema. Benega. Antes de entrar na cuestión, señor alcalde, eu teño que pedirle un favor, e é que fagamos política de argumentos, que non fagamos política ad hominem. Non hai por que vir aquí e no pleno anterior insinuar non sei exactamente que, por ser eu abogado, e chegar a este pleno e insinuar non sei exactamente que porque vivo en Francos e teño unha casa. Moita xente deste concello ten casas e non sei por que vostede ten que facer esta cuestión, que é máis unha táctica de matón de patio de escola que outra cousa. Non sei que pretende con este sabe tipo. Unha cousa, usted que debería de ser unha persona, Despois, perdona un segundo que vou interrumpir, perdona un segundo, que son eu que dirijo o debate, vale? Non lle vou a permitir que insulte a naide, vale? Porque eu non o insultei a usted nin penso facerlo, de acordo? Ora, a política que queira fazer eu e o meu grupo faga, e non o meu grupo eu, e usted faga que queira que xa fai, vale? Non me veña a decir porque ustedes son moi dados de decirnos que é o que temos que decir. Non. Eu, de momento, non mentín nunca, nin penso facelo. E me podo equivocar algunha vez. Pero despois, o tipo de política que quero facer, usted mencionou aí unhas parroquias onde nunha delas está usted. Hai 27 máis. Siga. Se pode rematar. Unha das cousas que hai que facer para estar en política, para debatir ou para ter unha discrepancia con alguén é escoitar. Eu non insultei a ninguén, dixen que eran tácticas de... Eu non dixen que vostede fose nada, dixen que utiliza tácticas de algo. E é máis que evidente, incluso agora coa réplica que está dando. Menciono Francos porque vivo en Francos e porque, ainda que lle pese, eu, igual que vostedes, son representante da cidadanía, señor alcalde. Eu represento aos veciños igual que o fai vostede. Vostede fai desde unha posición de goberno, eu fago desde unha posición de oposición. E os dous temos que chegar a un punto de respetarnos personalmente. Vostede non me escoitou nos plenos que leu e non me escoitará no futuro facer ningún ataque persoal cara a vostede e a ningún dos integrantes do seu goberno. O único que lle pido é o mesmo. Teñamos ese mínimo de cordialidade, non entremos a eso, porque senón vamos a facer da política un lugar moi inhabitable. E non é a pretensión, seguro que non é a súa pretensión tampouco, non é a miña. Dígolle, fagamos un esforzo adicional para, incluso dentro da discrepancia, ter certa cordialidade. Dito isto, as segundas peticións, e agora xa entrando na cuestión do pleno de hoxe, máis al lado dos supostos ou eventuais ataques persoais. No pleno anterior mencionei que falaba vostede máis de Zapatero que as cuestións do Concello e neste mencionou vostede máis a Pedro Sánchez que as cuestións que veñen a debate. Cingámonos ás cuestións que corresponden ao Concello do Tirol. E entrando xa na modificación de créditos, direille que esta proposta desminte as súas aseguracións de que os orzamentos se efectúan de xeito riguroso, que se executan na súa totalidade e que moitas das cousas que nos dixo no pleno anterior pois non parece ser de todo certas. Tendo en vigor un plan económico e financeiro que se aprobou para corrixir determinados desequilibrios nas contas públicas, cométense erros que xa se teñen cometido no pasado con respecto á estabilidade orzamentaria e á regla de gasto. Necesita aplicar este Concello medidas correctivas do gasto que permitan cumplir os principios de estabilidade orzamentaria e reglas de gasto. Isto que estou dicindo agora, señor alcalde, non son tampouco palabras miñas, son palabras dun compañeiro da Corporación do Bloque Nacionalista Galego o 31 de outubro do ano 2019. É dicir, estamos vivindo unha especie de día da marmota no que há, no meu ver, falta de planificación económica e financiera neste Concello de unha maneira axeitada, se repite constantemente e se repite periódicamente.
Vostede trouxo aquí no último dos plenos, e haberá rondando un mes, non haberá máis, un orzamento presentado, como ben advertiu o compañeiro do Partido Socialista de Galiza, prácticamente un ano despois de cando se tiña que ter presentado. Trouxo aquí algo que, segundo as verbas da compañera, que as que eu concordo, era máis unha relación, un saldo de contas que un orzamento real. E menos dun mes despois xa nos traen a modificación de crédito que, ademais, 270 e tantos mil euros. É dicir, que fallou na confección do orzamento para que agora se teña que emendar nesta cantidade tan grande. Para o meu ver, ou para o ver deste grupo municipal, hai unha planificación orzamentaria dunha calidade insuficiente. Recóllense créditos como gastos de publicidade, compra de materiais, maquinaria, suministro eléctrico, é dicir, son gastos facilmente previsibles no orzamento, señor alcalde. É dicir, por que isto non estaba nas contas que estaban o mes pasado aquí en riba da mesa? Este tipo de modificacións orzamentarias, e cito os informes que acompañan esta solicitude, son previstas para cando o orzamento sexa inexistente ou insuficientemente a dotación feita. Que pasou? Non se dotou orzamentariamente cousas tan fáciles de dotar como a enerxía eléctrica, ou é que se infradotaron cando son perfectamente previsibles? Parece, ou dá a impresión, de que este Concello está facendo malabarismos económicos para acabar pagando as facturas, señor alcalde. Se tan ben estamos orzamentariamente, non entendemos este tipo de modificacións cos créditos. Remato citando algúns dos parágrafos ou de anacos ou pedazos dos informes que acompañan tamén esta solicitude. Fala os informes que se xuntan como anexo de responsabilidade fiscal no Concello. Apliquemos esta responsabilidade fiscal. Fálase de que o Concello ten unha necesidade de financiamento en términos de contabilidade nacional e que este tipo de modificacións, como as que vostedes traen aquí hoxe en día, afectan negativamente o cumprimento dos obxectivos de estabilidade orzamentaria e regla do gasto. Polo cal, este tipo de mecanismos deben utilizarse con prudencia e con dilixencia. Como lles puxen anteriormente, non é a primeira vez que se trae unha modificación de crédito aquí, e como vostede dixo na súa exposición inicial, é posible que ni siquiera sexa a última. O cal, bueno, onde está a dilixencia e a prudencia con este tipo de mecanismos? Advírteselle tamén que debe evitarse o recurso ao remanente de tesorería para o financiamento de gastos ordinarios como prácticamente a totalidade dos que se relacionan nesta proposta, señor alcalde. Advírteselle tamén que este Concello está suxeito ao obxectivo de cumprimento dun plan de saneamento financeiro a 5 anos. Entendemos que este tipo de mecanismos comprometen, ou polo menos non axudan, non reman a favor deste plan de saneamento financeiro. Creo que igual que ten pasado noutros documentos que se teñen traído a este pleno, parece ser ou dá a impresión de que vostede ni siquiera lle fai caso aos seus propios asesores, neste caso a intervención deste Concello. Parece isto, digo parece, non digo que sexa, pero desde logo que parece un barco a deriva na que vostede non entende moi ben nin como funcionan o timón, nin como funcionan as velas, señor alcalde. Moitas gracias. Non había ninguna... Bueno, realmente... Mire se os coito que lle deixo falar todo o tempo que quere, sen límite. Bueno, eu os coitarei no cando queira, pero o tema é que lle deixe falar ou non lle deixe falar, porque hai institucións que non hai que buscalas moi lexos que teñen un tempo limitado. Aquí, de momento, están utilizando tempo ilimitado. Entonces, bueno, podemos cambiar esa situación tamén, pero, bueno, como intentamos escoitar, como dice usted, aunque a veces señan cousas que non interesan a naide, nada máis que o que dice, pero nosotros intentamos escoitar e, evidentemente, as respostas damos as que nós queremos dar, non as que usted queira escoitar. A mellor usted ven pensando que a política é eu vou dicir o que quero e os demais van dicir o que quero eu tamén. Pois non, usted dice o que quere e ten suerte porque lle permiten de dicilo durante o tempo que lle dá a gana e, evidentemente, só faltaba que o grupo mayoritario non lle pudiera contestar e non pudiera contestar o que quere. Entonces, e o de que se baixa a intensidade, pois dependerá de todos, claro, evidentemente, dependerá de todos. Pero, bueno, cóstame traballo, despois de conocerlos a ustedes, xa veremos a usted personalmente, que o conozco pouco, pero cóstame traballo creerme eso, cóstame traballo, porque iso é cousa de dous, polo menos, O orzamento usted dice que non é riguroso, pois eso é a súa percepción, evidentemente, eu considero que é riguroso, acabamos de aprobar un presupuesto fai tempo, pero evidentemente, e usted debería saber, non sei, o mellor non o sabe,
o remanente de tesorería non pode meterse no presuposto. Entón, hai que fazer un suplemento. Hai dúas opcións, ou facemos un suplemento ou deixamos aí aparcado e non nos dedicamos a nada. Bueno, pois a mí eso me parece unha mala gestión. Eu entendo que o diñeiro dos ciudadanos non pode estar aforrado nin en cuantas corrientes. Ten que ter o diñeiro, o Concello suficiente para que funcione, pero, cando lle sobra diñeiro, baixa os impostos e non fai aí un escúmulo de diñeiro, nin endeudarse demasiado, nin ter demasiado remanente. Ese é o equilibrio correcto que eu opino e que nosotros, desde o Partido Popular, nos parece que se debe facer. Moito diñeiro, menos impostos, e o diñeiro que ten o presupuesto gestionalo. Por iso eu digo que, como todavía nos queda remanente de tesorería, pois non sei se ao largo do ano pois tomaremos algunha decisión de dedicalo a algunha cousa. Que é para que son o diñeiro dos veciños, non son para terlo nunha conta corriente nin para terlo guardados. Eso non quere decir que, evidentemente, é moi difícil, e non conozco ainda ninguna administración capaz de cerrar o presupuesto a cero, sin remanente de tesorería, sin facturas sin pagar. Non conozco ainda ninguna administración, a mire que levo tempo nelas, e non conozco ninguna. Bueno, eu creo que, ao que usted me respondeu, creo que non teño máis cousa que contestarlle. Eu volvo a decir, e volvo a rematar como empecé, dicindo que un remanente de tesorería de máis de medio millón de euros e dedicando 272.000 a esta modificación de crédito, ainda nos queda unha cantidad de máis de 280.000, e co cual ainda nos queda un margen, se for necesario, daqui ao remate do ano, quedando ademais moi pouco tempo, porque sabemos que a administración, que a burocracia, que o tempo que leva a fazer as cousas, porque estamos casi como se estuviéramos a fin de ano. Por lo tanto, me parece que é unha boa situación, ou unha situación como mínimo bastante aceptable para un concello como o noso, que o nivel de servicios que presta e co nivel de impostos que ten hasta agora. Que temos un nivel de impostos dos máis baixos de toda a comarca e temos un nivel de servicios dos máis altos e dos millores, polo menos que están á cabeza de toda a comarca. Por lo tanto, nosotros creo que vamos a seguir na mesma línea. Como digo moitas veces, nosotros somos previsibles para os nosos veciños, para os nosos ciudadanos. Usted me fala de cousas do 19, de non sei cando. Evidentemente, o repetiron aquí os seus compañeros moitas veces. E o resultado electoral está aí. E nosotros, como somos previsibles, vamos a seguir na mesma línea, cumplindo a legalidade, evidentemente, pero seguindo na mesma línea. Que, bueno, a legalidade últimamente non se sabe, que cada pouco pois, se modifican as leyes, e se o que é corrupto ao mellor xa deixa de serlo porque lle cambiaron a lei, ou que comete un delito lle preparan unha amnistía, bueno, neste tipo de cousas que fan os da izquierda, vaya, porque ao mellor non lles gusta, pero eso ven sempre desde a izquierda, non? E sobre todo os nacionalistas independentistas, que o provocan e que o exigen, vale? Por lo tanto, nosotros estamos na mesma línea de sempre, somos coherentes, seguiremos a mesma línea, seguimos gestionando os mellores servicios posibles para este concello, o precio máis barato de impostos posible para este concello, e nesa línea vamos a seguir. Por lo tanto, vamos a pasar á votación da modificación do punto número 5, que é modificación de créditos. Votos a favor? 9. Votos en contra? 3. Abstencións? 1. Volvo a darlle as gracias á concejala do PSOE por haber abstenido, porque, bueno, de alguma maneira, pues, é unha certa coherencia que a súa. E acabamos os puntos do orden do día, e agora temos unha moción de urgencia que, como realmente o que fai é pedirnos unha serie de reparacións tanto a nós como a Xunta de Galicia, pois a convertiramos nun ruego e pido a señora secretaria, se fai o favor, que nos lea o que nos pretendían de acordo, e consideramos un ruego para que tanto a Xunta como o Concello, despois xa lles contestarei algo con respecto a isto, pois podamos responder a esa situación. Leo, ¿no? Leo. Sí, lea el acuerdo, que lo consideramos un ruego.
Acordo que dunha forma urxente e sen dilación se proceda a arranxar as unidades existentes nos despachos de atención ao público no Centro de Saúde de Outeiro de Rei, tanto a parte que sexa responsabilidade do Concello como a que puidese ser da Consellería de Sanidade, instando a tal efecto se fose necesario para que actúe con urxencia. Bueno, nosotros a esto xa mandamos ali a alguna persona a ver a posibilidade de fazer ali alguna reparación. Evidentemente se están facendo alguna reparación, se fixo tamén alguna reparación en algún momento por parte da Xunta, pero como é un proxecto que está en marcha, que espero que en pouco tempo se materializa a obra de ampliación dese centro, pois lógicamente non se vai fazer unha reforma nin unha reparación en profundidade, porque eso sería, bueno, pois de alguma maneira difícil, pero bueno, eu reconozco e así ten que ser que as consultas ten que estar en unhas condicións aceptables para poder prestar servicio e nosotros seguiremos facendo pequenas reparacións que fagan falta para que eso teñan unhas condicións medianamente aceptables, porque, insisto, seguramente habría que fazer alguna reforma un pouquinho en profundidade para fazer esas reparacións que entran en certas humedades, pero eso non se pode facer a uns meses vista de empezar as obras de remodelación e incluso de ampliación dese centro de salud. Podo dicir algo? Podo comentar algo? Bueno, non sei se quero dicir... Un apunte. Os ruegos son para... nin siquiera para contestalos, xa o sabe, por parte do equipo de goberno. Entonces, non sei o que vai dicir. Se pode dicir algo? Dúas cousas, simplemente. Primeiro, que a situación dura máis de 5 anos. Eu creo que bastante máis, pero como mínimo 5 anos que se están a facer as reclamacións para que se amañe eso, e eso, situación sería impensable en calquer outro local médico, eu creo que da provincia, e pasa en Outeiro de Rei, eso por un lado. E por outro lado, é que me tocou a min estar nese despacho, que eu alucinei cando vim, porque pensei que estaba o tema solucionado, e o ambiente que provoca unha parede con esa humedad é malsano. É malsano para os profesionais que teñen que traballar ali un montón de horas, é malsano para aqueles enfermos que poden ter patologías incluso peligrosas que esteñan convivindo con un ambiente cheo de fungos, porque esos son fungos. Co cal non espera dilacións, non espera unhas novas obras. Hai que actuar mañá, e senón, en todo caso, buscar un local alternativo. Pero non se pode estar consultando a persoas enfermas nesa situación. Nin pode haber profesionales traballando nun ambiente de traballo nese tipo de ambiente. Eso é impensable en calquer outro lugar. Xa está. Eso está aclarado. Eu xa lle dixen, xa lle expliquei cal é a situación. Agora podes ir dando conta ao seu compañero se escoitamos, mire se escoitamos, que hasta non ruego lle deixamos fazer unha intervención casi como se fora na moción, mire se escoitamos, e que evidentemente nosotros estamos nesa línea e evidentemente gracias á diligencia da Xunta de Galicia e á gestión feita do Concello se vai fazer unha modificación, se vai fazer unha ampliación dese centro de salud e espero que máis pronto que tarde e que a pesar deso pois se hai que fazer alguna reparación urgente, pois a faremos, evidentemente, como fixamos moitas outras veces. Evidentemente, ese edificio ten unha deficiencia de humedades, casi, usted dice hai 5 anos, pero eu diría casi desde que se construiu, e bueno, evidentemente, sempre se foron facendo reparacións, entón, sobre ao final, se toma a decisión de fazer unha modificación profunda e de fazer unha ampliación. Están os presupuestos xa. Segunda cuestión. Non sei se teño por orden eu aquí, pero bueno, ao fin e ao cabo dá igual. Pregunta. Reforma, creo que vamos en orden, na orden do día, valga a redundancia. Sí, vamos en orden, non vamos en orden. En la orden del día vamos siguiendo correctamente. Sí, pregunta sí, luego se pregunta. pregunta, sí. Hai 3. Tienes, ¿por qué orden la tienes? ¿Cuál vamos? Me da igual, una primera y otra después. Sí, pero lee una y después yo contesto en función de cómo la tengo. Bien, pregunta referida á situación urbanística da parcela mercada polo Club Deportivo Lugo para a súa cidade deportiva. No pasado mes de maio publicaba a sentenza de declaración do presidente do Club Deportivo Lugo, Tino Saqués, indicando a mercado unha parcela en Outeiro de Rei de 195.000 metros cadrados coa pretensión de construir na mesma 7 campos de fútbol para a cidade deportiva do clube. E por iso, dende o Grupo Municipal do BNG, facemos ante o Pleno a seguinte pregunta.
as seguintes preguntas. Cal é a parcela mercada e cal é a súa cualificación urbanística? E a construcción dos campos de fútbol é respetuosa coa normativa urbanística do Concello? Cales son os pasos para que o Concello dará para asumir este notable incremento no consumo de auga, visto que o incremento duns centos de habitantes provoca hoxe en día graves perturbacións no suministro de auga en verbas do propio alcalde? Moi sencillo. Cal é a parcela mercada e cal é a súa cualificación urbanística? Nosotros non sabemos cal é a parcela mercada. Cando alguén merca unha parcela neste Concello, creo que como en todos, non ten por que vir dicirnos que parcela mercou. Outra cousa é que poñan na prensa e eu teño unha idea máis ou menos lixeira de onde pode ser. Pero evidentemente non me consta onde está a parcela mercada. É a construcción dos campos de fútbol respetuosa ca normativa urbanística do Concello, pero é que non temos ningún proxecto, é que non sabemos que campos de fútbol se van facer, non sabemos cando chegue aquí o proxecto e cando veremos se é respetuoso, se non é respetuoso, se temos que fazer algún plan, que é o que temos que facer, se eso políticamente consideramos suficientemente interesante para facer o que haxa que facer e dotalo de servicios suficientes por parte do Concello, ou dota a propia empresa que leva a cabo as infraestructuras. É que falar desto é igual que falar non sei, do que pode pasar dentro de un ano ou dous ou cinco, non? Cales son os pasos que o Concello dará para asumir este notable incremento no consumo da auga do Concello, visto que o incremento dunhas centos de habitantes provoca hoxe en día unha grave perturbación no suministro da auga en verbas do propio alcalde? Bueno, eu aquí, además de contestarlle, vou decir que visto que o incremento dunhas centos de habitantes, non sei de onde sacan ustedes, porque é que este Concello creceu o 30% desde hai como 18 anos. Pasou de ter nun momento determinado 4.000 habitantes, que eso foi alá polo ano 20 anos para atrás, e ter ahora 5.300. Claro, se esos son os centos de habitantes, o crecimiento do 30% veña Dios ou vexe. Eu xa sei que ustedes todos o queren, todo o que propoñen ustedes é intentar transmitir unha imagen o máis negativa posible deste Concello. Pero alá ustedes. E ademais, encima, veñen pa aquí. Pois é que non o podo entender. Eu hai certas cousas que non podo entender. Quizá non teño unha capacidade o suficientemente ágil para entender algunhas cousas, non? Se unha persona se veña a vivir aquí, entre de concejal, empeza a criticar o Concello dunha maneira en todo tipo de cousas. Pode facelo, democráticamente, e ademais sabe que non ten límite de tempo para expoñerlo. Ademais se transmite por streaming, o que non se fai en case ningún Concello deste tipo, queda colgado para que se explaye ustedes e vexan perfectamente o que ustedes propoñen. Nosotros evidentemente propoñemos o que temos que propoñer e o vamos sacando adiante, o vamos levando adiante e ao final pues, cada día temos máis apoio electoral. Entón, cales son os pasos? Pois o Concello dará os pasos necesarios que teña que dar cando teñamos unha proposta encima da mesa e sepamos que tipo de proposta, se consume auga, se non consume auga, se son todo campos de fútbol, se son campos de outra cousa. É que non sabemos. Non temos ningún proxecto encima da mesa. Por non temos unha comunicación oficial ao Concello de que alguén compre unha parcela, porque non hai que tela, evidentemente. Non sei se en Lugo despiden a todos os compradores que pasen polo Concello e lles expliquen que compraron ali e que queren facer cando pensen o proxecto que van facer. Aquí, desde logo, non facemos. Non podemos tampouco, pero bueno. Outra pregunta. Na urbanización da Palloza xa un tema reiterativo e sobre a cal dende o BNG levamos reclamando unha solución dende hai anos. A súa situación non só non mellorou, senón que incluso non fixo máis que empeorar nos últimos tempos. Os cables que van dende o contador de obra ás casas están caídos, en algúns puntos están a saltar chispas, non facéndose nada por arrensar o problema. Nas últimas horas incluso están a sufrir cortes de electricidade debido aos problemas antes descritos. Ademais de todo iso, hai que ter en conta que nesa urbanización viven persoas enfermas que necesitan estar conectadas a aparatos eléctricos, correndo un serio risco con esa situación. O alcalde manifestou, cando se instalou o novo transformador para o circuito de velocidade, que se ia dar servizo tamén ás vivendas da urbanización. A día de hoxe manifestan que ainda están esperando. É por iso que dende o Grupo Municipal do BNG facemos ante o Pleno a seguinte pregunta: cando se van conectar as vivendas da urbanización da Palloza ao transformador do circuito de velocidade? Mire, punto primeiro, ese transformador non é o circuito de velocidade. Eso é o punto primeiro.
sempre algunhas cousillas das que ustedes van metendo xa sempre intencionadamente. Iso é para esa zona, para máis viviendas que hai ali, que están tomando o suministro de, para o circuito deportivo que ten ali o Concello, e para a Palloza no seu momento, cando se poden conectar. Evidentemente, eu xa sei que cando o alcalde fala de algo en algún sitio, ustedes lles chega a noticia, pois ustedes o que queren é adelantarse, a ver se realmente, se algún día, cando fagamos algo, por suministrarlles energía aos da Palloza, a ver se é gracias a ustedes. Pois non, gracias a ustedes non é. Nosotros nos implicamos na Palloza como en outras urbanizacións porque quixemos, non porque teñamos obligación. Poderíamos recorrer concellos da provincia de España onde os concellos non se implicaron para nada neses temas, simplemente exigiron e pediron e dixeron a xente usted para estar aí ten que ter os servicios e senón non pode estar. Nosotros non fixemos eso, porque nosotros estamos con un objetivo desde o primeiro día que chegamos aquí fai moitísimas décadas e acabaremos con ese hasta o último día. Eu creo que toda a xente que esteña no equipo de goberno do PP a que é ahora, a que haxa no futuro e a que houve no pasado, para axudar a xente. Cando a xente ten un problema que non seña responsabilidade nosa, nosotros intentamos implicarnos para axudarle. O estamos facendo na Palloza, o fixamos en outros sitios, e este tema tamén o vamos a resolver. Cando? Pois cando poidamos. Evidentemente, eu xa sei que ustedes, como o alcalde falou algo dese tema eléctrico, a ver se se pode resolver na Palloza, ustedes queren fazer unha pregunta para decirles aos da Palloza, mire, como nosotros preguntamos, pois o Concello lle lo vai a facer. O Concello lle vai a facer cando poida. Pregunten ustedes ou non pregunten. Non sei se hai máis na pregunta, non? Creo que hai máis preguntas. Siguiente. Señor secretario. No pasado venres e sábado, varias das parroquias do Concello tiveron corte de suministro de agua por tempos que chegaron mesmo a 24 horas nalgún caso. E por iso, dende o BNG, facemos ante o Pleno a seguinte pregunta. Cal foi o motivo destes cortes? Por que se ten producido o segundo corte de suministro de agua en parroquias deste Concello en menos de 2 meses en aviso á cidadanía? Bueno, evidentemente tivemos unha situación de averías na propia planta e non previsible. Evidentemente non previsible. Cando hai unha previsión de corte sempre se avisa, non? A veces incluso se avisa personalmente indo ás casas, se son poucas se pode facer, non? Porque nos parece que é o correcto. Cal foi o motivo do corte? Pois eso, averías, unha avería na planta que se sucedeu con outra avería na red e, bueno, destas hai un refrán que dice que cando ven unha nunca ven sola, a veces cando hai unha avería volve a suceder outra e bueno, creo que non fai falta ir moi lexos, é que en calquera concello suceden cousas destas e a veces cousas máis graves, non? Entonces, pois nada, eu pido disculpas por suposto aos veciños e cando teño ocasión de facelo xa o digo por eses cortes de suministro de agua que estamos intentando mellorar a red estamos en inversións constantes na red e nas potabilizadoras e agora se vai a construir unha nova depuradora, pero bueno, esa mínima parte de crecimiento que dicen os do BNG que temos, pues nos obliga a ir crecendo en infraestructura. Nosotros temos que crear infraestructuras constantemente de abastecimiento de agua, de depuración, de saneamiento, etcétera, etcétera, e o estamos facendo. E eso nos permite estar onde estamos. E eu, pois, o sinto moito. Cada vez que sucede unha cousa destas, pois eu podo decir que tuve un día hasta as 4 da mañá, pero bueno, non porque eu estuvera traballando, nin arreglando as tuberías, sino por a preocupación que me dá todo este tipo de cousas cando uns veciños se quedan sin agua, non? Porque hai algúns veciños que ao mellor teñen algunha situación alternativa e outros que non a teñen. Entón, que non a teñen, pois é unha situación grave. E que nosotros, por eso, creamos cada día máis infraestructuras, e creamos redes alternativas para que se reduza ao máximo posible esa falta de auga, ou sea, cando hai unha avería na red, pois que afecte ao mínimo os veciños posibles, pero bueno, nosotros temos unha red que ao mellor do noso tamaño e que a nosa cantidad de población non hai ningún concello que a teña tampouco,
que chegamos a todas partes, llegamos a red desde o polígono de Castro hasta Usá, hasta Vicinto, hasta Santo Tomé, e evidentemente pois, esas redes que además transitan moitas veces por zonas deshabitadas, moitas veces non, sempre, cando vai dunha parroquia a outra, pois poden provocarse averías. E a veces tamén se provocan averías na propia planta, outro día pois, houve unha avería na propia planta, non? E bueno, pois creo que está explicado perfectamente, pero xa que me pregunten eso, eu, pois desde aquí lles quero pedir disculpas aos veciños por esas interrupcións que para nós, para todo o equipo de goberno e para mí personalmente, pois é algo que nos preocupa e que queremos que cada vez suceda menos, non? Creo que queda unha última pregunta. O 13 de marzo de 2023 entra en vigor a Lei 2 de 2023 reguladora da protección das persoas que informen sobre infraccións normativas de loita contra a corrupción. Esta norma obriga as entidades públicas a contar cunha canle anónima con protección integral da persoa informante de posta en coñecemento de infraccións de ordenamento xurídico, así como a se dotar así propia dunha persoa responsável do sistema interno de notificacións, tanto para a cidadanía como para o seu propio persoal. Malia que a Directiva Europea de creación desta figura permitía eximir a entidades locales de menos de 10.000 habitantes, a norma española dispón que, en consecuencia, atendiendo a la necesidad de ofrecer un marco común y general de protección de los informantes, de no facilitar resquicios que puedan dañar gravemente el interés general, se extienda a todos los municipios la obligación de contar con un sistema interno de información. Esta canle de denuncias, que non é un buzón de suxerencias e queixas, debe estar en vigor para Outeiro de Rei o 1 de decembro de 2023. Disposición transitoria segunda, segundo inciso, baixo sancións que poden chegar ata 300.000 euros de non poñer en marcha ou facelo de xeito deficitario. E por iso se pregunta ante o Pleno cal é o estado de implementación ao Outeiro de Rei desta medida, estará posta en marcha no prazo legalmente exixido ao efecto, de que forma se prestará o servizo e cal é a identidade da persoa responsável do sistema interno de notificacións. Bueno, pois, a mí me sorprende un pouco porque dicen aquí ustedes, además, creo que o dice a lei, non? Que o goberno de España, a Unión Europea decía que isto era obligatorio por os concellos de máis de 10.000 e o goberno de España o estende a de todos os concellos. A mí non é que non me parece ben, me parece ben. Me parece unha incoherencia con que ao mesmo tempo se rebaixe os delitos de corrupción. Porque eu entendo que esta lei vai precisamente enfocada contra os delitos de corrupción, para ter control de que haxa algún problema en calquera administración e se poida denunciar, e se pode denunciar de unha maneira pois o máis anónima posible para que realmente se combatan esos delitos de corrupción que pode haber e que evidentemente os delitos os cometemos as persoas e sempre pode haber en calquer sitio pode suceder, non? Entón, eso me parece ben, me parece moi ben. Sorprendeme un pouco que o goberno de España precisamente o implemente ou incremente e ao mesmo tempo baixe os delitos para as persoas que cometen corrupción. Me parece impresentable, vai. Me parece impresentable o primeiro, non o segundo. O segundo parece ben, insisto que me parece ben. Pero non quero deixar pasar o momento sin decir que o que non me parece presentable é que prácticamente ao mesmo tempo se faga outro. Entonces, por lo tanto, nosotros esperamos que en plazo máis ou menos señamos capaces de ter isto en marcha, de telo implementado, estánse tomando as medidas e facendo os estudios para poder leválo adiante. Non sei se hai alguna pregunta máis, non? Non habendo máis preguntas, levantamos a sesión e quedamos hasta a próxima. Hasta cando queira.